Bienvenidos a este episodio de IFAS Talk, que me hace especial ilusión porque en este os voy a presentar a mi padre, al doctor Fernández de Anamagán, que es el alma, aparte de ser mi padre, mi papá, es el alma para mí de lo que es la micología, de lo que fue la entrada a este mundo maravilloso de los hongos. Sin él esto y el proyecto de IFAS nunca habría sido posible, nunca habría existido yo para empezar con este proyecto y sin este proyecto tampoco. Todo nació también desde la vida de mi padre. Benvido, me hace especial ilusión además hacerla en galego, porque en familia siempre he hablado con mi padre en galego, con mi madre en inglés y con mis hermanas en castellano, y ellas entre ellas hablaban en galego, así que es nuestra forma normal de comunicarnos y se me haría muy raro hacerlo de otra manera. Así que, benvido papá a este espazo de IFAS Talk. Obrigado. Onde o que queremos é un pouco descubrirlle, non, a xente, a nosa audiencia, pois cales foran as nosas orixes, como os comenzou todo, e que che coñezan e que entendan de onde saíron pois as miñas ganas, digamos que a miña intriga por acercarme, para chegarme ao mundo da micoloxía. Pero antes de empezar, gostaríame elexiches un café de London Nootropics, que é a colaboración que facemos con esta empresa da británica, que temos os tres cafés, un para enerxía, que é o Mojo, co Cordyceps, un que é o Flow, que é para estar flow con o día, fluir con o día, que é melena de león e rodiola, e o Zen, que é estar en estado tranquilo, Zen, que é con ashwagandha e litionina. Cal foi o que elexiches? Bueno, para min hoxe, estes días, o de enerxía. Foi o que me... Co cogumelo Cordyceps. Co Cordyceps. Maravilloso. Pois comenzamos, para que nos contes a parte esencial dos orixes de IFAS da Terra contigo, co doctor Magán, co doctor Francisco Javier Fernández de Anamagán, con ese nome de lenda que levamos, que nos vas a levar a descubrir os primeiros pasos da compañía. Nunha ollada atrás de como naceu este proxecto pioneiro na micoterapia, as dificultades iniciais que tivemos, a visión que permitiu transformar a paixón polos fungos nunha empresa que agora e hoxe é un referente internacional de ciencia, de coñecemento, penso que de boas prácticas, de ben facer. Sí, é para min un orgullo lembrar todas esas cousas e lembrar a cuántas personas incidiron directa ou indirectamente, bueno, no meu pensamento científico, que de alguna forma prestei a IFAS, non? E teño unha primeira lembranza pouco despois de rematar os estudios en Madrid. Eu fui pensionado no Centro de Investigacións Forestais de Lourizán. E gracias a dúas persoas que xa faleceron e da que gardo un grato lembranza e ao mesmo tempo un agradecimento eterno, non? Foi a Fernando Molina, o director do centro, e a Julián Azpeitia, que me deron entrada en Lourizán. En aqueles tempos, e eu era un novato en todo, me comendaron a labor que un anterior, Ernesto Martínez, comenzara do centro de sementes do centro de Lourizán, non? A estación de ensayo. E nesa estación de ensayo comecei a meus primeiros pasos no conocimento do mundo forestal. E nese conocer o mundo forestal, pois me levou en pouco tempo
a facer un primeiro traballo sobre as doenzas no viveiro dos eucaliptos, que era unha demanda que había en todo no mercado. E con tal motivo, meu director, Fernando Molina, deume unha beca adicional para desplazarme a Lisboa ao centro de Oeiras. Era un centro nos anos 70 de primeira línea no mundo de saber agroforestal, non? E comecei meus primeiros traballos a formarme en micoloxía. Depois daquela estadía no centro de Oeiras, voltei a Lourizán e tiven outras estadías no Centro de Investigacións Agrarias en Madrid tamén, con o meu, que fora antigo profesor tamén en patoloxía forestal. Cantos anos tiñas aí, máis ou menos? Pois tiña 27 anos. A partir de aí xa eu empecé a traballar en montóns da área patolóxica de fitopatoloxía forestal, a levar os temas que tiña pendentes o centro. E naturalmente naceu en min unha vocación forestal polos problemas que tiñamos en Galicia. E o primeiro problema que eu pude abranguer foi o da patoloxía do castiñeiro. E falo disto porque vai a ser fundamental no nacemento de IFAS e do desenvolvimento posterior da empresa, non? De IFAS Foresta. De IFAS Foresta. E traballando precisamente na patoloxía do castiñeiro, relacionei enseguida coas doenzas e tamén con elementos positivos micorrízicos en esta planta. E a través de aí vamos a falar das primeiras investigacións que se fixeron en Galicia con a resistencia ao castiñeiro. Comento estas cousas porque para entender por que eu, no momento en que ti me plantexas facer cousas nas cavadas, pois xa tiñamos sentadas unhas bases importantes. Eu, algunhas das experiencias que entón estaba seguindo, as implantei aquí na finca. Por exemplo, a selección de varietal dos híbridos do castiñeiro, ou cousas como é a produción xa de fungos comestibles ou micorrízicos, non? E iso van a ser básicos para a creación posteriormente de IFAS. Sí, de feito, a primeira tesis doutoral que se fixo no castiñeiro micorrizando con Boletus fragrans, non? Que foi a primeira tesis mundial que se fixo de micorrización con Boletus en castiñeiro, foi feita aquí. Efectivamente. Eu tiña, pois, o mellor 14, 13 anos, miraba como facíandes, non? As técnicas de conteo con Antonio Rodríguez, e son cousas con as que despois, bueno, son os famosos castiñeiros que sempre lembrarei, non, toda a vida, que eses castiñeiros que plantaches o día que eu nacín, e que sempre me decías, as túas castañas están caíndo, non, en este momento do ano, e eu ia a apañalas. Íbamos a apañalas xuntos, e ti depois te levaba para vendelas a viúda de Cándido, e a señora te regateaba o precio. Eu creo que máis para estimularte que polo feito de negocio, pero que realmente ela sempre lembra esa circunstancia, non? Sí. De que ti non te deixabas enganar e ao mesmo tempo sentíaste forte coas túas castañas. Sí. É tan potente a relación que eu teño con esta finca, non? Que penso que temos toda a familia, esta finca, o que comentas da finca das Cavadas, que é esta finca onde está IFAS da Terra,
que cando despois, bueno, estudiei bioloxía, fixen o proxecto que me propuñan pois ir a unha nave en Santiago, non? E facer IFAS da Terra empresa nunha incubadora de empresas, e, sin embargo, pois eu preferín facelo aquí por esa ligazón emocional que tiña con esta finca para poder desenvolver aquí o proxecto, e creo que foi un acerto completamente, non? Que un dos puntos tan especiais que pois en esta finca na que cando a mercáchendes mamá e ti pois no ano 68, a finca das Cavadas, e foches plantando. Contanos un pouco como plantabas as distintas variedades que temos aquí. Sí, según nacían miñas fillas, pois eu fui plantando pois ese a tulla xigante, o liquidámbar, o nogueira americana, non? Todas lembrando o nacimento das fillas, pero lembrando tamén os orixes da túa nai. Por iso plantamos fundamentalmente especies norteamericanas, que, por certo, van aquí fabulosamente, claro. Como o bosque de secuoias, que plantaches cando naceu a terceira, Iria. Claro. Conta un pouco como foi eses orixens cunha micoloxía dende o centro de Lourizán con Antonio Odriozola? Unha das funcións que tuve que adoptar en Lourizán, con gusto, foi continuar a labor de Carlos Valencia, que era o director da Escola de Capataces, e de Antonio Odriozola. Un e outro eran dous inmensos intelectuales que fixeron a grande labor de transferir o mundo da micoloxía á población galega. E isto comezou pola Escola de Lourizán, onde se fixeron as dúas primeiras conferencias. Logo, isto chamou tanto a atención en Vigo que unha petición dun grupo de xente de Vigo pediu que o transferiran a Vigo. Entón, empezou en Pontevedra, traspasando o que se facía en Lourizán ao centro da cidade, e se truxo para o centro da cidade, pero ao mesmo tempo en Vigo. Era tal o éxito que había de asistentes que a Caixa de Aforros convertiuse en patrocinadora destas actuacións e cedéndonos, entre outras cousas, pois súas fermosas salas de conferencias, non? E todo iso fixo que Lourizán fora o primeiro centro oficial en España que deu conferencias sobre micoloxía. Estas conferencias, que eu me fixe encargo delas, as levamos por toda a Galicia, ao norte de Portugal, a León, a Oviedo, a Cuenca e a Madrid. Fomos os primeiros que falamos, tanto na Escola de Montes como na Facultade de Farmacia, do mundo da micoloxía. En que ano falamos? Pois era o ano 76 aproximadamente. E aí demos as conferencias e, naturalmente, creamos ese grupo madrileño que foi moi forte, non? E, ao mesmo tempo, eu tuve que participar como profesor na Universidade do Porto durante 4 ou 5 anos seguidos, dando cursos de micoloxía. Neses cursos de micoloxía, un pouco para que a xente nos entenda, o que se buscaba era entrenar a xente para que pudera distinguir o que é un cogumelo comestible de un cogumelo velenoso e que puderan recoller os cogumelos e aproveitalos con éxito, non? Sin correr ningún risco. Estes cursos foron os que, cando eu pois empecé a facer o proxecto de IFAS en quinto de carreira en bioloxía, pois tamén levaba indo dende que nacín, pois recordo dende antes de saber escribir, antes de saber ler, incluso pois estar ali nas túas conferencias, dibuixando cogumelos, aprendendo os nomes dos cogumelos, a diferencialos,
cales se poden comer, a cociñalos, porque cociñalos. despois Eres organizabas... premio da Semana Micolóxica. Efectivamente, o primeiro premio pois foi de consolación, o segundo xa foi de plata e o terceiro boletos de ouro con 13 anos. Sí. Cociñando, competindo con grandes restaurantes da provincia, pero sempre foi unha paixón na familia. Sí, hoxe teríamos que lembrar a tantos que xa desapareceron e outros que ainda están, que colaboraron con nós neses cursos e nas semanas micolóxicas, nos cursos de divulgación, que dábamos pois en Pontevedra, Vila García, Porriño, Vigo, lóxicamente, Santiago, Lugo. De feito, eu penso que eso tuvo unha relevancia tremenda no nacemento de IFAS, que en realidade, cando empezamos con IFAS, cando fundei IFAS, o que facía era o que vivira, o que eu vivín ata ese momento, non, que era un centro de investigacións baseado na micoloxía, na saúde forestal, no que se abría as portas á xente. Nos aquí os primeiros anos, durante moitos anos, ata que tivemos tanto traballo que xa non se podía, viña a xente a que lle puidéramos ver os cogumelos, revisar os cogumelos para ter a seguridade de que os podían tomar, que eran todos comestibles. Dábamos o cursos durante moitísimos anos de micoloxía, por toda Galicia seguíamos dando cursos de micoloxía para formar a xente, que despois, pouco a pouco, nos fomos especializando na micoterapia, nos cogumelos aplicados á saúde humana e veterinaria, e fomos un pouco deixando, non, o que é a máis a micoloxía silvestre, pero que estes son os verdadeiros orixes de IFAS da Terra. Nas aulas, na investigación, na formación, en esa formación altruísta que tamén se daba, non? Porque eran xornadas gratuitas nas que estaban financiadas por Caixa Nova, por a banca despois, pero na Caixa Aforros de Vigo e Pontevedra primeiro, pero que en realidade había esa vontade de dar coñecemento á xente, non? Que son, pois, como digo, esas bases de IFAS da Terra, de educar, de evangelizar ao mundo con o que é a micoloxía e a micoterapia. E unha proba disto é que hoxe Galicia sigue sendo unha potencia, digamos, en xente conocedora de os cogumelos. O sea, hai un montón de xente que realmente ainda hoxe pois sigue dando cursos e formación como herdanza do que foi Lourizán e que foi IFAS, non? E que lembras ti dos primeiros anos da creación de IFAS? Que recordas? Pois foi unha continuación daquilo que estábamos facendo en un determinado momento de criar cogumelos, non? Falando con ti máis eu, creíamos que se podría chegar a producir comercialmente cogumelos e ao mesmo tempo facer unha, digamos, como unha liña de traballo para que outros puderan producir tamén, non? A cousa non foi demasiado feliz, hubo problemas de todo tipo, porque, claro, os cogumelos teñen moita complexidade para crialos e ao mesmo tempo parece que se te facían responsables, eras ti responsable de todo o que pasaba, non? E iso foi a veces un pouco ingrato. Pero, bueno, era unha forma de empezar. De feito, se faz referencia cando intentamos facer unha cooperativa. Efectivamente. O modo da grande cooperativa que hai en Galicia de polos e demais, e si, aquela foi un momento bastante complicado de intentar crear algo que leva unha enerxía que vai máis alá de ter dunha persona non tendo esas intencións. Pero había uns exemplos que funcionaban e era tanto na Rioxa como en Cuenca, había grupos de agricultores que se estaban dedicando á produción de cogumelos con un grande éxito. E nós coidábamos que para Galicia era unha ferramenta moi interesante e que o noso ambiente era moi propicio para facelo, non? Como viviches eses anos nos que
parecía imposible sacar o proxecto de IFAS da terra con todas as dificultades que vivíamos, con todo o difícil, non? Que era todo, basicamente, que nos primeiros 10 anos isto foi dificilísimo, ata aínda por riba o primeiro ano que vai todo ben, que é o 2006, temos un macro incendio que prácticamente nos barreu da faz da terra. Bueno, xa naquel tempo, digamos, IFAS tiña esas facianas diferentes, os focos e os castiñeiros, non? E eu vía que se estaban dando pasos firmes en ambas as dúas orientacións, pero, lóxicamente, me preocupaba porque hubo momentos en que ti traballabas moito máis do que era, digamos, normal. Pois sempre había o medo de que flaquearas e deixaras todo, non? Non, foste moi forte, tuvestes unha fortaleza interior tremenda que depois se viu engrandecida con teu casamento con Esteban. Esteban foi un pilar importante en todo aquilo. Efectivamente, moi importante. Que valores crees que temos en IFAS que nos fixeron realmente fortes e que seguimos mantendo e que seguiremos mantendo? De feito, gustaríame que fora parte do meu legado da IFAS do futuro, é dicir, establecer valores fortes, pilares fortes sobre os que se desenvolvan este proxecto familiar, e que sigan sendo sempre a base do proxecto, que sigan sempre aí. O primeiro, o amor á terra, o amor a Galicia. Foi algo que eu sempre quixen inculcar, non? E vos realmente así o sentindes. E ese querer facer cousas pola terra é algo que eu tamén heredei un pouco de Fernando Molina. Fernando Molina, que era asturiano de orixe, sentíase fondamente galego. E el sempre dicía, traballemos para os demais, para atender os que teñen problemas, non? E foi meu lema que facer unha investigación útil, que digamos que aos demais lle dera mellorías de vida. E eu penso que IFAS sigue pensando, sempre ten na cabeza o mellorar os demais en algo, en que o traballo produzca como empresa, lóxicamente, pero que sea sempre con a finalidade de que a humanidade, nosa pequena humanidade de país, se este mellorando sempre con o noso traballo. Sí, e iso é unha frase preciosa, verdad? Que a nosa pequena humanidade como país siga mellorando sempre. A verdade é que é un pilar básico para min a innovación, como me enseñáchendes, a resiliencia tan importante nos momentos bons, nos momentos non tan bons, e tamén o que é para min é o respeto. Sempre digo que se tivera que dar unha palabra que defina o proxecto de IFAS, que penso que me defina a min, non? E que na vida, pero é o respeto, non? É o respeto pola natureza, o respeto por este país, por Galicia, por España, por Europa, polo mundo, o respeto polas persoas e pola natureza. Para min os cogumelos, non sei se te comentei algunha vez, pero unha vez estaba en Londres dando unha conferencia, e entón sempre antes de facer conferencias nas que teño que falar, fago unha pequena meditación. Nese momento trasladoume aquí, á finca, aos meus castiñeiros. E recordo clarísimamente como estaba como sentada debaixo dos meus castiñeiros, meditando, e entón me levaba ás raíces. En as raíces veía as micorrizas, veía os insectos, veía a terra, non?
E entón intentaba como decir algo, non? Pois que cal é o meu papel, e entón os fungos, as micorrizas, botábanme para atrás e decían cálate, escoita. E entón volvía outra vez ao pouco tempo, veía pois os insectos, volvía a ver as raíces, volvía a ver como medraban os cogumelos, os micelios, como se conectaban uns cos outros, volvía a intentar intervir e me decían, me botaba para atrás e decía cálate, escoita, 3, 4 veces. Ata que entendín que a mensaxe verdadeiramente aprende. Estás aquí para aprender. Estás aquí para entender o noso rol, o rol dos fungos na natureza, non? Que estamos aquí, que somos potentes, que levamos moitos anos, que vos, os humanos, levandes moi pouquiño nesta terra, e que tendes que escoitarnos, non? E entendín nese momento que a miña misión, o meu rol na vida, era aprender, observar, escoitar e despois darlle voz e falar para que o mundo entenda o papel e o rol destes pequenos grandes organismos que nos dan a vida, non? E que levan acompañándonos pois dende tempos de antergos da humanidade e dende que aparecimos na faz da Terra. E iso é gracias pois á vida, o desenvolvemento da miña vida aquí, na finca, cos meus valores, con todo o que me levas transmitido, pois os recordos de cando era pequena, de estar correndo polos laboratorios en Lourizán, vendo as cobras ali en Alcohol, a beleza de aquel laboratorio de madeira, dos muebles de madeira, recordo, de ver os microscopios, non ese interés pola ciencia, esa inquedanza que sempre nos transmitiches de pregúntache sempre o porqué, non te creas todo o que che dicen, non? Que penso que é básica na vida. Penso que é básica para os científicos, pero para todo o mundo. É dicir, o feito de non creernos todo o que nos contan, senón sempre plantexarse desde unha perspectiva de ciencia, de curiosidade, non? Se o que me están contando é certo ou non, e poder un pouco pois ser xuez da nosa vida tamén. Despois, pois, bueno, cando fomos a Roma, vivimos en Roma, esa vida de embaixadas, que foches delegado da FAO para España. Eu era o representante de España ante FAO. Exacto. Ante as Nacións Unidas. Sí. E para a embaixada, para a embaixada de España, sí. Do Ministerio de Agricultura. Para nós a ciencia é un pilar que sempre ten que seguir aí, sí. O que a evidencia científica e axuda á humanidade, ao mundo, á natureza que nos rodea, o respeto por cada paso que damos en esta faceta da vida en esta terra, para o cal, pois, ti foches un pilar básico de desenvolvemento, de educación, de valores, por eso che estou eternamente agradecida. O agradecido son eu que foras capaz de mellorar todas esas cousas que eu ao mellor axudei a encertar, pero foste ti a que realmente lle destes pulo e chegastes a niveles moi altos. Eu fun o primeiro que fixo un proxecto europeo de estudios dos fungos micorrízicos, pero ahora IFAS está facendo cousas moito máis profundas, de chegar a ver nas persoas como os fungos son capaces de mellorar a súa saúde, seu benestar. E iso sí que é para min un orgullo impresionante. Sí, unha das cousas que tamén digo sempre é que para min o ver a túa vida a nivel científico e a importancia, non, de todo o que ibas avanzando na ciencia, fíxome tantas veces pensar o ver o interior dun laboratorio, do diñeiro que supón, do esforzo humán que supón, non, facer investigacións, como tiñamos que establecer esa ponte de entre a ciencia establecida nas bibliotecas, nos centros de investigación, nas universidades, para mellorar as vidas das persoas dunha forma práctica e real, non? Sí.
de feito en productos que melloren a vida das persoas gracias a esa ciencia que se está facendo no día a día por tantos científicos no mundo. Efectivamente. Así que moitísimas gracias por estar aquí hoxe comigo, con nós. Foi un placer. Por todo o creado, por ser a orixe deste magnífico proxecto. Un bico, Gertel. Muchas gracias. Pues con esto nos despedimos de esta entrevista de hoy. Muchísimas gracias a todos por estar ahí en IFAS Talk y hasta el próximo capítulo.